Ola, boas, son Ana Traba, directora da área de persoas de Cogami. Cogami é a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade e a súa misión é conseguir a plena inclusión das persoas con discapacidade en todos os ámbitos da sociedade, a través da defensa e da promoción dos seus dereitos. Formamos un sector de acción social e achegamos os servicios ás persoas a través das nosas delegacións e dos centros especializados, prestando apoio e atención directa ás persoas con discapacidade en todo o territorio galego. Ademais, xeramos emprego para as persoas a través de creación de 10 iniciativas de economía social de carácter multisectorial distribuídos por toda a Galicia que xorden para dar oportunidades laborais ás persoas con discapacidade. Na actualidade, hai máis de 1000 persoas traballando na organización levando a cabo todas estas accións e propósitos dos cales engloban un gran abanico de perfis profesionais. Buscamos a profesionais que desexen formar parte do noso equipo e tanto no ámbito social, sociosanitario como empresarial, tanto de titulacións universitarias como de formacións profesionais. Queremos que as persoas que se incorporen á nosa organización, ademais de estar comprometidas e alineadas cos valores e a misión da nosa entidade, teñen disposición por aprender e innovar e seguir superándose a sí mesmos, que se sintan atraídos pola implantación e execución de proxectos de accións sociais e empresariais e que traballen con entusiasmo e empatía cara ás persoas usuarias. O traballo do futuro estará marcado pola intelixencia artificial. Esta intelixencia artificial está a transformar o panorama laboral e automatizar tarefas, crear novas oportunidades e requerir habilidades actualizadas. Aínda que presenta desafíos, tamén nos pode ofrecer un potencial emocionante para mellorar a produtividade e a creación de empregos especializados. Estamos encantados de volver a participar outro ano máis en Talentia Summit. Moitas gracias.